é abolicionista e aquí o vimos demostrando. Nin fendas, nin barreiras, nin traballo escravo. Mulleres libres. Hoxe é 8 de marzo e un ano máis saímos ás rúas. Non estamos de festa, non celebramos nada. Ao contrario, rebelámonos, berramos, mostramos a nosa máis enérxica protesta contra todas as formas de violencia exercida sobre as mulleres. Contra a desigualdade económica e laboral, que nos obriga a traballar máis por menos salario, que pon un teito de cristal ás nosas posibilidades de ascenso laboral, que nos condena a traballos precarizadas e a baixas pensións e xubilacións. Denunciamos todas as fendas, tamén as menos visibles, o mito da conciliación, que condena as nosas crianzas a xornadas excesivas en centros educativos e de coidado, as penalizacións profesionais das que, de xeito máis ou menos evidente, somos vítimas moitas mulleres por reducir xornada ou pedir permisos para coidar. E, por suposto, a fenda nas pensións, consecuencia última dunha vida de coidados non recoñecidos. Da pornografía, pois ambas pertencen á mesma industria diseñada para a explotación e vexación das mulleres e para lucro e proveito dos homes. Igual que seguimos loitando pola abolición dos chamados ventres de alugueiro, compra e venta de seres humanos, que vulnera non só os dereitos das mulleres, que vulnera non somente os dereitos das mulleres estantes en situacións de precariedade, senón o dereito supremo dos menores á filiación. Tamén denunciamos a existencia de outras fendas invisibles, por ser estruturais e estar naturalizadas, a fenda do tempo, marcadas pola nosa constante disponibilidade para outros, o esquecemento de nós mesmas e a privación do dereito político a un tempo propio. E denunciamos tamén o terrorismo sexual desbocado, as violacións que diariamente recolle a prensa, especialmente dolorosas cando son perpetradas por quen debía defendernos delas, e a tantísimas que sabemos que non se recollen. Agresións que moitas mulleres sufren nos seus postos de traballo precario. Queremos recordar pola proximidade. Queremos recordar pola proximidade a Teresa de Jesús González, a auxiliar de axuda a domicilio a quen matou o 29 de xuño pasado o home da muller a quen coidaba. Discriminada por iso. É ocupar a posición desfavorecida.
non privilexiada, no sistema desigual do patriarcado. É porque o xénero non é unha categoría autodeterminable que exhibir con orgullo, senón unha ferramenta de opresión que nos condea polo feito de nacer mulleres. É abolicionista! O feminismo é abolicionista!